En que idioma che soen falar os clientes? Pois en galego, porque a maioría son maiores. En que idioma lles falas? En galego, Crees que das mellor imaxe falando castelán? non. Ti que lingua falas? Galego. Donde ti estudias solen falar galego ou castelán? A maioría falan castelán. Somos sobre 50 na clase e que falen galego 2, 3 persoas. En que idioma falan teus profesores? A maioría falan en castelán, excepto un ou dous que falan galego, pero aínda así dan a materia en castelán. Crees que é importante falar galego? É a lingua da nosa comunidade autónoma e toda a persoa que viva en Galicia pois debería falar galego, ademais de castelán, que é importante saber varias linguas, pero principalmente o galego é a lingua máis importante da nosa comunidade autónoma. En que idioma che solían falar os clientes? En galego, Ti en que idioma lles falabas? en galego, Crees que falaban máis galego antes ou ahora? eu penso que ahora Cando vas a un sitio importante, falas galego ou castelán? depende. Se me falan castellano, estou obligada a falarlle castellano, pero incluso me sae a palabra gallego. Cando traballabas no peixe, o que che viña a coller o peixe falábache en castelán ou en galego? Falaba en castellano, pero eu respondíalle en gallego. Donde traballas? Nunha empresa de transportes. Teus compañeiros che falan galego ou castelán? Galego. Cando vas a un sitio importante como o hospital, falas galego ou castelán? Como me pregunten. A xente falaba máis galego ou castelán? Como agora, máis ou menos. Que lingua falas cos máis conocidos? Galego, porque todos me falan o galego. Nos ámbitos máis importantes falas galego ou castelán? Galego, Crees que se utiliza máis o galego na infancia ou na actualidade? na infancia. Crees que a xuventude como a min quere falar o galego? Non, Crees que falaban máis galego antes ou ahora? Eu penso que ahora Como agora, máis ou menos. Crees que se utiliza máis o galego na infancia ou na actualidade? na infancia. Crees que a xuventude como a min quere falar o galego? Non, Donde ti estudias solen falar galego ou castelán? A maioría falan castelán. Que lingua falas? gallego, Co médico e cando vas a sitios importantes, que lingua lle falas? gallego, Antes falabas máis o galego ou o castelán? o gallego. Crees que a xuventude agora fala máis o galego ou o castelán? Fala máis o gallego. Vale. Crees que é importante que falen o gallego? Pois sí, é importante que falen o gallego.